co pelo recollido, porque eu sonlles moi maniática. Outra das miñas manías, unha é cociñar co pelo recollido, outra lavar as mans, pero lavalas ben, darlle aquí e aló. Bueno, non é tan fácil, porque hai uns pasos que seguir. Menos mal que agora temos un baile para aprender a lavar as mans ben sen deixar ningún sitio que teña suciedade. Xa vimos hai uns días o venres un vídeo que xa se está facendo viral dunhas futuras auxiliares de enfermería do IES Leixa de Ferrol. Vimos facendo ese baile e dixemos nada, queremos máis, que non lo expliquen. E alo foi a nosa Natalia para facer ali a práctica in situ. Este xesto tan simple é a mellor arma sanitaria para salvar vidas, pero lavar as mans non é tan doado. Require dun protocolo ao que os alumnos do Ileixa de Ferrol lle poñen ritmo nun baile que xa é viral. Marta, pero así se educan os futuros auxiliares de enfermería? En parte sí. Isto é unha representación dun baile para enseñarlles a facer unha higiene de mans e para evitar o contagio dun paciente a outro. Eles deben de higienizarse as mans antes de ir ao contacto cos pacientes. É todo a través dun baile para que visualicemos ben os pasos. Sí, é unha forma mellor de aprendelos que estar aí encima dos contenidos teóricos. Tedes que facer isto, logo isto, pois a mellor forma de facelo é representalo. A ver, Xerezade, que ten que ter un bo lavado de mans? Un bo lavado de mans non podes ter xoias porque son unha fonte de infección e tes que empezar a lavar as mans primeiro frotando as palmas e logo polo dorso das mans para limpar ben entre os dedos e logo facemos outro paso así que é para limpiar os nudillos. Lorena, coñecemos xa 3 pasos do lavado de mans. Quédanos algún máis? Sí, quedan 2 máis. Primeiro queda o barrido de pulgares, que é este. Para que? Para limpiar esta zona de aquí. E logo, por último, as yemas dos dedos. Que tamén son un foco de infección. Sí, sobre todo polas uñas. Que, como xa dixo a miña compañeira, teñen que ir sin pintar, cortadiñas e ben limpas. Swing on planes, blessed to say, money ain't a thing, clubs jumping like LeBron now. Bowl it, order me another round, homie, we about to clown. Why? Cause it's about to go down. Swing your partner round and round, and then the night is gone. Kelly, Tina camiña e as auxiliares bailando. Sí, pero todo ten un porqué. E cale? Pois concienciar a gente de que hai que lavar ben as mans para non transmitirlle as infeccións de pacientes a outros ou entre profesionais ou de pacientes profesionais. Eu non sei se hai cifras de cantas infeccións se poden previr cun simple lavado de mans que dura entre, que, 15-30 segundos? Sí, o lavado de mans vai a durar 30 segundos ao principio e despois un poquinho menos. E o cálculo é cerca dun 80% de transmisións de enfermedades que non todas teñen por que ser mortales nin peligrosas, pero sí de xérmenes entre os propios pacientes. Que enfermidades podemos previr precisamente cun lavado de mans? Pois dende a gripe hasta o marsa, os adenovirus, as colitis infecciosas, tiene un amplio gama porque nas más hai un montón de microorganismos que nos vamos collendo e que se non hai unha boa higiene o que vamos a facer é irlos transmitindo. Ti eres o supervisor de control de infeccións da área sanitaria de Ferrol. Por que é tan importante o lavado de mans? Porque é a medida que máis evidencia ten a hora de previr as transmisións das infeccións tanto entre pacientes como entre os propios ciudadanos. A OMS a califica como a mellor medida, é a máis barata, a máis fácil de facer e a que ten máis evidencia de todas as medidas que se poden aportar. Bueno, algún baile tamén botan de cando en vez. Susana Seivane